Estamos encantadísimos de que o 16 encontro de embarcacións tradicionais de Galicia sexa en Xada. Os valores patrimoniales temos que dignificalos, temos que protexelos. Galicia é un país que chega moito máis alá. E chega máis alá gracias aos barcos que amplían o noso territorio. Os patexeiros, desde logo, levan poñendo en valor a nosa cultura mariñeira, as nosas embarcacións tradicionais, a nosa historia máis preciada de Sada como pobo. O Espazo Balbina en Sada está sobre todo ligado ao que foi a embarcación que deu nome á Asociación Local de Patexeiros. O que é o pabillón, o que fixemos como outros anos foi acoller aquelas mostras que teñen un carácter moitísimo máis global. Esta revista naceu, ademais, para arroupar os encontros, non foi o seu sentido primixenio. Hai que pensar en unha solución. ¡Claro! Nos anos 50 chegou este maravilloso invento, a rula, que axudou moito. Veña, aría a dicha! Pois este é o funcionamento da rula. O primeiro que chamou a atención en toda Europa e sigue chamando é o tema da variedade. Cada ría ten unhas embarcacións adaptadas ás súas necesidades. Este é o momento en que temos que agradecer enormemente persoas traballando desinteresadamente a Confraría de Pescadores de Sada, a Asociación Cultural Mariñeiras Patexeiros. Moitísimas grazas por vir, moitísimas grazas a vos. O máis importante é que desto non nos podemos olvidar a partir de mañá.